O Grupo Municipal Socialista ven de expoñer a súa postura ante a situación do Festival Internacional de Cine de Ourense. Segundo Vázquez Barquero, a que se está a vivir nestes intres é unha situación que se vía vir dende hai varios meses. Asimesmo, amosou o seu desexo de que esta non sexa finalmente a crónica dunha morte anunciada e que non aconteza co Festival de Cine o mesmo que coa Banda de Música Municipal de Ourense. Na primeira semana de marzo, o director do festival, Fran Gallo, remitía unha carta á Concellaría de Cultura presentando a renuncia ao seu cargo, debido aos atrancos administrativos e aos impagos existentes no festival, que lle impedían desempeñar a súa labor, tanto a él como ao seu equipo. Non se poden xustificar os retrasos nos pagos relacionados ca última edición ca nova lei de contratos do Estado. Baixo ningún concepto. Tampouco se justifican, en base á nova lei de contratos, os posibles atrancos na organización da 23 edición do festival, é dicir, da próxima edición do festival, da que lle correspondería celebrar no ano 2018. Porque dende fai máis de 6 meses, é dicir, dende o 9 de novembro de 2017, o Concello coñece o contido da lei. Os socialistas cuestionanse sobre que foi o que pasou e está a pasar co Festival de Cine de Ourense. En primeiro lugar, estamos ante un novo exemplo de incapacidade de xestión do goberno municipal. En máis de 6 meses, este goberno foi incapaz de tomar decisións cara á definición dun novo procedimento administrativo a seguir con respecto ao Festival de Cine. Para concluir, Vázquez Barquero lanza unha cuestión. Se efectivamente a intención do goberno era sacar a concurso aberto a organización da vindeira edición, por que non o fixeron xa no mes de novembro de 2017 e decidiron esperar 6 meses máis? Nalgúnha data será, supoñemos.